certas cousas puntuales e apetecíame facer algo máis para axudar, en este caso, pues, que os nenos tuveran un regalo en Navidad. A nos parece unha andaina que é moi bonita, está moi ben conservada, mais invitaríamos a xente que faga esta andaina, e a xente participa un pouquinho máis. Causa máis que suficiente, justificada como para vir todos os domingos a andar en Caquichova. O por menos un domingo ano, que non custa nada, andar está genial, ben preparada. Nada, solo dar las gracias.